Malia que mantiveron dúas xuntanzas previas ao inicio das obras con representantes da confraría, a empresa nunca chegou a presentarlle a documentación oportuna sobre os permisos. En ningún momento a empresa Mariscos Antón, que é quen chamounos para reunirse con nós hai como a mes e pico, 3 semanas, nunca, que a confradía solicitámoslle que presentara a documentación pertinente para poder facer a obra dentro da legalidade, que aí non nos íbamos a opoñer, deixarlle facer a obra, por supuesto, pero non presentou nunca nada, nin temos ningún aviso de ninguna entidade, nin de costas, nin de infraestructuras, nin de aguas, nin de ayuntamiento, nin de nada. Segundo denuncia o patrón maior, tan só lles consta unha autorización de reparación, pero non para a instalación dunha tubaxe que discorre polo medio do banco marisqueiro. A obra está pasando, como se ven nas imágenes, por todo un banco marisqueiro, desfacendo todo o banco marisqueiro e poñendo todo o marisco por riba e máis fastidiando todo o que é o largo do banco marisqueiro que se estende para o outro lado, ou para cá, depende de onde veña, porque iso levanta fangos, levanta de todo, levanta marisco, fangos e de todo. E iso supón unha perda económica para a cofradía terrible, xa non é económica, é a impotencia que sentimos que nos está desfacendo un banco mariñeiro que gestionamos nós presuntamente sin permisos. O que a mí me consta, podo dicir que sí que hai un permiso para a reparación de onde entraba agua, non para unha colocación de tubería nova. Dende o opósito xa puxeron os feitos en coñecemento do Concello e o abogado da confraría está a examinar a documentación para ver se é preciso emprender accións legais co obxectivo de paralizar cautelarmente os traballos. Está todo en máis do abogado, estamos esperando un informe biológico que está facendo a bióloga da zona de Ribeira para que dé trasladado á Consellería de Pesca, solicitarlle de volta ese informe para aquí, presentarlle ao abogado da cofradía que está me asesorando e mandándolle toda esta documentación que temos prevista para que ele faga o seu traballo. E se todo vai así, isto todo vai lento, pois tamén temos previsto vir eses mariscadores para aquí, e se hai que parar a obra, vais a parar a obra.